Os estamos de Noraboa, estamos aquí en esta grande obra da Rúa Camilo José Cela, que ademais xa ten aprobado noutras subvencións do Plan Concellos ampliacións neste barrio de Piñeiriño, pero o ano 2022 vai a ser un ano dunha enorme inversión da Deputación de Pontevedra neste gran concello que é o centro de a vida do Salnés. Este barrio do Piñeiriño era coñecido como as pistas, porque todo eran estradas que rodeaban os edificios e que tiñamos que conseguir espacios, recuperar espacios públicos, o dixo moi ben a presidenta, para as persoas maiores, para os nenos e nenas, e por suposto que tamén para o comercio, porque isto tamén xera actividade comercial. Hai moitísima xente, non, ocupando este espacio, que ademais xenera actividade económica, porque nos lugares onde se recupera o espacio público para a xente, pois aparece moito comercio de proximidade, hostalería, e, por lo tanto, se dá vida, non?